sistema do crecimento de baixa densidade. Si fora daqui, normalmente se renova, porque imos de costas, o que se fai fora de Galicia, eu diría incluso fora de España. Fora de España, fora de sí. España. Sí, bueno, digamos que un mal que temos de tempo, non? Que as cousas ímolas asumindo con retraso sempre, non? Esa imaxen das películas americanas, de baixa densidade, dos chaleciños, tal, non é sostible seguirlo propoñendo a día de hoxe, non? Pero aí todo o mundo estaría de acordo no bonito ou no aí vámonos ao estético, quizáis, no agradable que é para a vista ese tipo, esas casiñas americanas. Estou pensando, hai 1000 películas de Woody Allen nesas casiñas, a protagonista de Sexo en Nova York vive nunha casiña desas, Bill Cosby vivía nunha casiña desas, ese tipo de vivenda. Sí que todo o mundo estamos de acordo de que é moi agradable para a vista. En cambio aquí temos a nosa versión, que estamos empeñados en tiralo e levantar unha medianeira. Sí, é que aquí, por desgracia, sí sabemos valorar o que son os centros históricos, que bonito é Santiago, a Pedra, o casco histórico, non? Sin embargo, despois, cando a un lle afecta o problema, quere que se renova o plan e lle afecta a él, pois quere que a súa propiedade teña moita edificabilidade e aumentar o crecimento, non? Falta un pouco de sentido común aplicado a veces no planeamento e sobre todo na población, non? De decir, aquelo que queremos cos demais, aquelo que nos gusta, non? É o que temos que pedir, non? Que de repente se faga unha revisión dun plan, que todo o mundo único que pida sean máis alturas. Non, pidamos máis cousas, máis servicios, máis zonas verdes, protección do que está ben, pidamos outras cousas. Evitemos que se sigan destrozando as cidades, as vilas, e que se siga unha pauta de crecimento ordenado e sostible. Como era moi difícil ir a preguntarlle a xente que era o sentido común da arquitectura, por eso necesitábamos a un experto, nos optamos pola estética. Entón preguntamos que era feo e que era bonito. Imos á rúa e imos ca primeira parte destas dúas enquisas que imos a emitir hoxe, e a primeira é: que é para vostede feo en arquitectura? Feo? Pois mira, a Facultade de Física, por exemplo, a cor que escolleron para a Facultade de Enxeñería Técnica, a Facultade de Matemáticas, por poñer exemplo tamén de facultades, non? E logo, bueno, pois o clásico do país, é dicir, de deixar as casas sin pintar e sin recebar porque están así a medio construir e entonces pagan un poquinho menos de contribución. Hombre, yo nací en la donde hoy es la Casa de Europa, y poner semejantes moles de cemento al lado de una casa tan bonita será dentro de mi ignorancia, le digo sinceramente, no me pega a mí personalmente, pero lo respeto. Solo unas partes que los edificios tienes que son blancas, que son hechas, son feitas de plástico, parecen de plástico. É a única coisa que eu non gosto, porque de resto eu penso que a arquitectura galega é muito bonita. Feos son los edificios que no te dicen nada estéticamente y que no puedes mirarlos, que no puedes verlos, que te dañan la vista. Hombre, yo diría la Facultad de Magisterio. Es fea. A mí personalmente estos edificios que hay así con óxido, ¿sabes? Pero es una opinión, es un gusto personal, no me convence mucho, pero bueno. Y luego el típico edificio, pues no sé, así público, dejado, que se nota que fue hecho a correr y tal, pero tampoco se me ocurre ningún ejemplo ni nada, no sé. Non sei, tamén edificios da zona bella que están moi mal cuidados, na nosa rúa sin máis leixos, hai unhas casas que non están ranxadas, están horribles. De general, la arquitectura utilitaria de cualquier ciudad, la de las zonas nuevas de cualquier ciudad, que son solamente panales de abejas. Continuamos en conversa sobre arquitectura falando con Jorge Duarte, que é membro da Xunta Directiva do Colexio de Arquitectos de Galicia en Santiago de Compostela, e hoxe falamos do sentido común na nosa vida, na arquitectura, o feo. Non se salva unha facultade, porque tomei nota, a de Física, a de Enxeñería Técnica, a de Matemáticas. Ben, quizás eso teña moito... A de Magisterio. Teña moito que ver co entendimento da xente de arquitectura feita desde un punto de vista, digamos, racional. A arquitectura que se fixo son arquitecturas contemporáneas, moitas delas ganadoras de concursos, non?
Tú me dicías que a de Magisterio, Sí. que era un exemplo, que, bueno, esa que está na Avenida Xoán 23, pintada de cor rosa, non? Que levaron premio hai pouco. Non, aquí na delegación de Santiago dedicouselle un dos días mundiais de arquitectura a ese edificio. É un edificio que está feito desde un punto de primar a racionalidade, a funcionalidade da arquitectura. Pero creo que nos acercamos a un problema que así como a xente en certos campos das artes ou da cultura en xeral, non? Como a pintura, a escultura, o cine, pode chegar a evolucionar no seu coñecemento e ir apreciando as cousas de outros tempos, non? Na arquitectura seguimos como sin evolución de cara á opinión pública. Digamos que cambian os tempos, cambian os materiais, cambian as formas, cambian os criterios de facer arquitectura. E, sin embargo, a xente non é capaz de entender esas novas formas de facer arquitectura. Sigue anclada no pasado e cando fala de bonito e de feo, pois fala como que solo aquelo que é de pedra, que é histórico, non? É o bon. Falta quizás esa acercar a arquitectura a xente, entender que un edificio que funciona ben, que está feito con sentido común, é boa arquitectura. E falta que o seu gusto asuma que eso é bonito. Tamén chama a atención... Porque funciona ben, o sea, que non é que sea bonito, senón que é boa arquitectura, que é o que queremos dicir. Chama a atención porque nacera en Casa Europa. A señora que fala que di que naceu en Casa Europa, que é unha edificación que hai aquí en Compostela, que se chamaba antes a antigua finca Simeón, pero non lle gusta nada, así como a casa, penso que indudablemente é increíble, a casa, os xardíns que ten ao seu redor, non lle gustan nada, ela di algo así como os mazacotes que hai ao redor, os mamotretos. Estábamos aquí a pensar cal se referiría. Por un lado está SGAE, que é un edificio moi moderno, despois tamén está o Centro de Altos Contidos ou de Altos Estudos Musicais. Quizás non lle guste ese contraste de algo clásico con algo moi moderno. Quizás aí eu creo que o edificio que pode ser bastante máis polémico, non? É o da SGAE, pola súa posición, por negar as vistas a toda esa rúa cara ao interior do que é a zona verde, non? O parque. Os outros dous, bueno, pois son dous edificios exentos, feitos con lenguaxe de noso tempo, o sea, non teñen por que ser repetir o que existía na Casa Europa. A Casa Europa é un edificio de principios de século, os edificios que se fixeron agora, Centro de Estudios Musicais, pois son edificios que están feitos a finales do século XX, principios do XXI, e deben de responder a eso, a esos materiais, a esa cultura, e non temos por que reproducir o do pasado. Quizás no do edificio do SGAE si poda ser máis discutible pola súa posición e non estar como resto integrados dentro do parque e formar unha barreira, non? Pero, bueno, o que realmente si é importante é a falta de entendimento da arquitectura por parte da